Se non hai acordo a folga do Servizo de Recollida de Lixo da Mancomunidade do Salnés comezará este mesmo venres. Os traballadores da concesionaria Valoriza manteñen o seu calendario de movilizacións. Denuncian a falta de diálogo coa empresa e a inacción da Mancomunidade. Que tal? Moi boa noite. A folga afectaría a Vilanova, Meis e Cambados. Neste último concello a situación pode ser especialmente complicada, xa que o vindeiro mércores comeza a festa do Albariño. De seguido ampliamos esta e outras informacións, antes titulares. A praia de Canelas en Vilagarcía volve ser apta pro baño. A Xunta levantou as restricións tras recibir os resultados das análises realizadas o domingo. Pontevedra solicita ao Estado 2,5 millóns de euros en axudas para cubrir as reparacións dos desperfectos causados polos temporais. O Goberno Central podería chegar ata o 50% deste custo total. A reitora da USC visitou Congalsa para reforzar as vías de colaboración entre a universidade e a empresa. Rosa Crujeiras destacou o potencial investigador da firma e a súa aposta pola innovación científica. Noia celebra este sábado unha nova edición do Rúas Vivas. Varios grupos emerxentes daránse cita neste festival que busca promocionar o talento local. Novo éxito da Festa do Viño de Meaño. A vila celebrou unha nova edición multitudinaria, desta volta co pregón do televisivo Carlos Sobera. Estamos nas novas do día, comezamos. A continuación ampliamos a situación do conflito do Servizo de Recollida de Lixo da Mancomunidade do Salnés. Conta atrás pro inicio da folga no Servizo de Recollida de Lixo da Mancomunidade do Salnés. O arranque do paro está previsto para este venres, afectando os concellos de Vilanova, Meis e Cambados. Neste último a situación pode ser especialmente complicada, xa que o vindeiro mércores comeza a festa do Albariño. Dende o sindicato CIGA denuncian a falta de diálogo coa concesionaria Valoriza e a inacción da Mancomunidade do Salnés. Os traballadores do Servizo de Recollida de Lixo da Mancomunidade do Salnés non dan un paso atrás. Hoxe seguiron co seu calendario de movilizacións, concentrándose ás portas do Concello de Cambados. Tamén o fixeron ante a sede do ente comarcal. Que somos 10 familias que estamos aquí vivindo en precario. Poder adquisitivo non temos ningún, é dicir que perdemos todo, e agora o que sí queremos é que se reúnan con nós, que estean con nós e que estean a favor de nós, porque saben que realmente temos un sueldo moi precario. Denuncian que non saben nada de Valoriza, a concesionaria do servizo dende a semana pasada, tampouco da Mancomunidade do Salnés. O venres día 17 presentaron un escrito solicitando unha reunión co presidente David Castro, que din aínda non tivo resposta. O que non podemos é que as administracións públicas que estén respaldando o negocio da propia empresa e que os traballadores estén sufrindo as consecuencias dese negocio, non? Por lo tanto, aquí ten que haber un equilibrio e o que estamos demandando pois unhas condicións salariales dignas. Que si a partir de entre hoxe e mañá non temos ningún acordo, nos veremos afectados a meternos nunha huelga. É dicir, que a culpa sería da Mancomunidade, do presidente da Mancomunidade, al non querer traernos ninguna respuesta nin saber nada del. Pola súa banda, o presidente da Mancomunidade recoñece que existe esta petición de reunión rexistrada o pasado venres. David Castro amosouse disposto a manter encontros coas partes implicadas para buscar un acordo que mellore as condicións laborais. Podemos ter unha reunión, non sei se ao largo da próxima semana, pero sempre tendo unha reunión cos alcaldes que de alguma maneira pois se lles presta servicio e a empresa que presta os servicios, neste caso Valoriza, pois trataremos, se é posible, todo entra dentro do que é o correcto. Eu sempre me gusta a calidade de laborar que vaya por diante, non?
De non chegar a acordos, o inicio da folga está previsto para este venres e afectaría os concellos de Vilanova, Meis e Cambados, os que teñen o servizo mancomunado. Pero o paro pode ser especialmente complicado na vila cambadesa, que o vindeiro mércores arranca a súa festa do Albariño, a que asisten milleiros de persoas. Con respecto ao Concello de Cambados, pois aquí hai unha festa pois moi importante na que veñen moitas persoas. Eu creo que debe de haber interés por parte de todos, porque é unha festa que afecta a toda a comarca e, polo tanto, hai moita xente que ven de moitos puntos e a imaxe que se transmite pois tamén entendemos que é algo moi importante. Por lo tanto, eu creo que nese ámbito é onde temos que entablar un diálogo, tratar de chegar a acordos. Mañá está prevista unha nova concentración dos traballadores desta volta no Concello de Vilanova. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Aínda que tendeu a man o diálogo, o presidente da Mancomunidade do Salnés fixo público o seu malestar pola protesta que realizaron onte os traballadores no Concello de Ribadumia. David Castro destacou que, aínda que el tamén é alcalde neste municipio, Ribadumia non é un dos concellos co servizo de recollida de lixo mancomunado. Castro pediu respecto institucional. Porque o Concello de Ribadumia non ten absolutamente nada que ver no servicio de recollida RSU da Mancomunidade do Salnés. Non pode pasar que o venres pidan unha reunión co presidente da Mancomunidade e o luns queiran facer unha folga ou expresar o seu malestar no Concello, nas portas do Concello, que creo que é a petición que teñen por parte da subdelegación do Goberno, e non solamente eso, sino que acceden ao salón de plenos para montar un show, entre comillas, para expresar o seu malestar. Pois, por suposto, como alcalde de Ribadumia, creo que perderon as formas e o que hai que manter as formas para que haxa respeto. Portos de Galicia vai acometer coa máxima urxencia posible a retirada do camión abandonado na explanada do Porto de Ribeira, que resultara calcinado nun incendio o pasado 21 de maio. O ente autonómico xestionou xa cunha empresa autorizada a súa retirada, unha vez que o xulgado procedeu a sacar o precinto que tiña decretado sobre el. Portos cumpre así co compromiso acadado co Concello e os usuarios do Porto. Deste xeito recupérase o espazo da explanada portuaria, eliminando calquera posibilidade de risco ambiental e de seguridade, aportando maior limpeza ao espazo que estes días celebra as festas da Dorna, as que seguirán posteriormente as súas festas de verán. Levantadas as restricións ao baño na praia de Canelas, en Vilagarcía, a decisión tomase en base ás mostras realizadas nas augas do Areal o pasado domingo, que indican que a situación volveu á normalidade. Desta volta, a Xunta comunicou o resultado das análises vía telefónica á Policía Local para adiantar o procedemento. Hoxe mesmo, a Consellería de Sanidade requirira ao Concello de Vilagarcía a colocación no tabuleiro informativo das análises realizadas o pasado xoves e a recomendación do venres de evitar o baño. Dende o Goberno local apuntan que esta información estaba colocada dende onte, luns. Pontevedra solicita ao Estado 2,5 millóns de euros en axudas para cubrir as reparacións derivadas dos temporais deste inverno. O Goberno local aspira a conseguir a subvención máxima de 1,25 millóns, o 50% do total. O prazo para presentar as solicitudes rematou hoxe ás 3 da tarde. Non sei canto hai para todo o Estado, pero non sei se son 600 millóns ou cousa así. O sea que supoño que seremos os concellos que máis pide, a ver se somos tamén dos que máis leva. O máximo que podían dar é 1.250.000, pero teño miñas dúbidas. Nós, os deberes, fixémolos, e facemos a petición, despois xa veremos o que resulta.
non, xa veremos o que resulta. Un dos principais atrancos na tramitación foi a estrita condición de que todos os bens afectados tiñan que estar inscritos no inventario de bens municipais, non sendo suficiente con que figurasen no catastro a nome do concello. Este requisito burocrático obrigou a deixar fora certas partes de algunhas obras ou a tramitar de urxencia a inclusión doutras, como o Centro Social de Campañó. A relación de proxectos remitida polo concello para a súa reparación mediante estes fondos estatais inclúe intervencións fundamentais en infraestruturas, edificios e espazos públicos. A máis custosa, a da cuberta do recinto feiral, que ascende a 750.000 euros. Destacan tamén o colector do río dos Gafos, cun tramo de tubaxe reventada pola caída de árbores á altura da estación de autobuses e cuxa reposición está orzamentada en 658.000 euros, a actuación na Rúa do Santo valorada en 491.000, diversas intervencións en camiños do rural por 393.000 euros ou a reparación do colector de pluviais na Rúa Celso Emilio Ferreiro, que acada os 135.000 euros. A maiores tamén se inclúen outras reparacións de menor contía en edificios e instalacións municipais, como a reparación de danos no propio edificio administrativo por 53.000 euros, no Centro Social de Campañó por 39.000 e no pabillón da Xunqueira, valorada en 35.000 euros. O Partido Popular de Pontevedra cifra en 13 millóns de euros os cartos que aseguran levaría perdidos o goberno do BNG entre fondos europeos e expropiacións forzosas. Rafa Domínguez destacou os 3,4 millóns de euros perdidos da convocatoria da Fundación Biodiversidade, o millón das axudas BIC e máis de 9 millóns de euros en sentenzas desfavorables por manter, din, un peixón de 1989. Más de 13 millones de euros que son los que han perdido los pontevedreses por la pésima gestión de un alcalde que no gestiona, que no organiza y, desde luego, que no respeta el dinero de los pontevedreses. 13 millones que podrían estar en las parroquias, 13 millones que podrían estar para reforzar policía, bomberos o servicios sociales, para el deporte de base, para los barrios, para la limpieza, para la policía, para los bomberos, y que lamentablemente se han esfumado por la pésima gestión de Lores, que en estos momentos no tiene capacidad para hacer bien el trabajo en favor de los pontevedreses. Congalsa e a Universidade de Santiago buscan novas vías de colaboración no campo da innovación e da ciencia. A reitora da institución visitou a sede da empresa no polígono da Tomada para coñecer de primeira man os procesos produtivos e os proxectos de investigación desenvolvidos pola firma pobrense. A reitora da Universidade de Santiago, Rosa Crujeiras, desprazouse esta mañá ás instalacións de Congalsa na Pobra no marco dunha visita institucional para reforzar a colaboración entre universidade e empresa. La parte de personas, de talento para poder recibir en prácticas, o si hubiese alguna fórmula para poder recibir pues en prácticas a personas de la Universidad de Santiago para hacer prácticas en la empresa, o para poder hacer pues, no sé, trabajos de fin de grado o lo que fuese oportuno en varios de los grados que se están impartiendo en la universidad, como pueden ser el de informática o el de ciencia de datos o el de inteligencia artificial, que son cosas que están muy de moda, ciclos o sea, grados nuevos que han salido últimamente, y exploraremos un poco las oportunidades que haya de colaboración. A máxima responsable da institución educativa destacou a aposta de Congalsa pola ciencia e innovación. Daí a importancia de buscar novas vías de colaboración para o intercambio de coñecemento co estudantado e persoal investigador. Se coñecemos cales son os retos que ten a empresa, poderemos tamén pois achegar, non, ese coñecemento que nos xeramos, que sexa a empresa a que o leve á sociedade e que sexa quen de xenerar valor pois co coñecemento que será a nosa universidade, que é unha universidade pública e que pois estemos entre todos. Para nós é moi importante esta recepción tamén por parte das empresas, e creo que é importante tamén que xeremos eses espazos de diálogo, de colaboración, e que exploremos pois cales son as vías para consolidar unha alianza que de seguro que será beneficiosa para as dúas partes. A innovación é un dos piares sobre os que se asenta a estrategia de crecemento de Congalsa durante as últimas décadas. A compañía conta cun comité científico integrado por expertos en nutrición e profesionais no campo do I+D+I para o desenvolvemento de novos produtos baseados na evidencia científica para garantir a máxima excelencia e calidade.
O Executivo sonense concluía hai varias semanas as obras de renovación integral da Rúa do Cruceiro. A actuación, que incluiu tamén a mellora da pavimentación con formigón, ascendeu a preto dos 74.000 euros de investimento, financiados ao abeiro dun convenio de colaboración co Instituto Galego da Vivenda e Solo. A obra tiña como principal finalidade modernizar un espazo que se atopaba moi deteriorado, ao tempo que se procedeu á instalación dunha nova rede de saneamento con separativa de pluviais e fecais e novas tubaxes de drenaxe en puntos críticos da calzada para evitar a acumulación de auga no inverno. Facemos unha breve pausa para a publicidade, non marchen. O Centro de Información á Muller da Mancomunidade do Salnés auditará a seguridade urbana das rúas dos concellos que atende con perspectiva de xénero. A entidade lanzará a vindeira semana unha campaña para recoller a opinión dos veciños sobre os diferentes espazos públicos das súas vilas. A iniciativa porase en marcha coincidindo coa Festa do Albariño de Cambados para estenderse aos demais municipios. Primeira auditoría de seguridade urbana con perspectiva de xénero e o proxecto que porá en marcha a Área de Igualdade do CIM do Salnés, unha acción que busca analizar como viven as mulleres nas vilas da comarca. É certo que empezamos xa moi forte agora, voulle dar palabra a Laura, con unha auditoría que nos pareceu moi significativa, porque a parte do xénero está a parte do ámbito urbano e como debería influir tanto transversalmente o xénero no diseño das cidades e dos povos pequenos. Esta iniciativa vai na liña dos principios do ONU Hábitat e no marco da lexislación galega e estatal. Un enfoque o da perspectiva de xénero na planificación do urbanismo e da seguridade que recoñece que homes e mulleres nos movemos e experimentamos de xeito diferente o espazo público. Hai un desaxuste de mobilidade, as mulleres camiñan máis, usan máis o transporte público, realizan traxectos en cadea, casa, colexio, compra, traballo, médico, casa, e o espacio actual penaliza moito máis o tempo das persoas que coidan, que no 90% sabemos que son as mulleres. E despois hai un desaxuste de seguridade, non? Porque a configuración dun pobo, dunha cidade, efectivamente condiciona moito os movementos, a espazos desertos, escuros, espazos con barreiras arquitectónicas, expulsan a moitas persoas, fundamentalmente as mulleres, fundamentalmente de noite. A auditoría comezará a vindeira semana coincidindo co arranque da Festa do Albariño de Cambados. A través dun código QR presente en cartéis e pousavasos, pedirase á veciñanza que responda a 22 preguntas de xeito anónimo. Despois, a iniciativa estenderase aos outros concellos do CIM, Meaño, Meis, Ribadumia e Vilanova. De cara ao outono, xa cos resultados destas enquisas na man, realizaránse marchas exploratorias nas vilas. Unha vez que teñamos eso, é importante ter os mapas ben definidos, os mapas onde se vai a facer esa auditoría, e xa ir directamente aos espazos onde entendemos que pode haber un problema de seguridade. Dende o CIM apuntan que con esta iniciativa o Salnés colócase a vanguarda das políticas de planificación urbana. O gallá, dentro dunhos anos falemos de plans de urbanismo nesta comarca que incorporen a perspectiva de xénero, o gallá falemos de plans de seguridade xa feitos e aprobados coa perspectiva de xénero, pero de momento imos empezar, como digo, a casa polos cimentos, que facendo unha diagnose, facendo unha auditoría. Así mesmo, dende o CIM da Mancomunidade anunciouse unha xornada que se celebrará o día 7 de agosto sobre muller e deporte. A Feira Medieval de Noia pechou as súas portas cun gran éxito de participación. Nesta 27ª edición, o Concello apostou polo cambio de emprazamento de algunhas actividades, así como pola animación local, que se traduciu nunha maior afluencia de visitantes. Eu creo que se está notando moitísimo unha afluencia maior de xente. A Feira Medieval podemos considerar que foi un éxito absoluto. Temos ademais unha cuestión que ora son as cámaras que temos de control de tráfico, que nos dan uns datos obxectivos e totalmente reais de participación e de afluencia á vila, e creo que foi un dos mellores anos da Feira Medieval. A redistribución dos postos do mercado e a aposta por novos modelos de animación implicando o tecido cultural e asociativo da vila marcan unha nova liña a seguir para futuras edicións.
Nós estamos moi contentos, hubo uns cambios importantes que deron os seus resultados, se recuperou moitísimo a calidade da animación, que era algo que se viña nos últimos anos deteriorando un pouquiño, se fixo unha distribución de postos que dou un pouquiño máis de oxíxeno á distribución da xente na feira e que tamén foi moi ben recibida polos participantes e polos cidadáns, como foi tamén o cambio da ubicación dos xogos infantís e da cetrería, e creo que a animación foi un aspecto moi importante tamén da feira. Incluímos nesa animación, que é un aspecto moi importante e que quero agradecer á xente de local, que é algo que tamén vimos facendo xa do Nadal, desde que nós estamos xestionando eventos deste tipo. Tralo satisfactorio peche da feira, Noia segue a ser un fervedoiro de actividades culturais. A seguinte cita será este sábado, día 25, cunha nova edición do Festival Rúas Vivas, que pretende poñer en valor os músicos locais. O campo da feira será escenario este sábado do Festival Rúas Vivas. Arrancará xa pola mañá con actividades para nenos, un mercado de artesanía e sesión vermú. Ao longo da mañá teremos un mercadillo de artesanía, aquí colocado ao longo do campo da feira. Tamén unha actuación de trémola animación para os máis cativos. Por suposto, unha romería con unha pulpeira e demais food trucks que van a estar aquí para que pasemos un día agradable. Quero aproveitar para agradecer a todo o mundo que fai posible este cartel, que é a Asociación Acreva, que tamén vai estar connosco, Noia Histórica, que participa activamente con un sorteo, a Sociedade Liceo, que sempre co seu compromiso permite que estas actuacións e estes eventos saen adiante, Alquinoia, Noia Limpa, que é unha asociación tamén daqui local, e tamén Club Batín, que tamén se suma á organización deste festival. A partir das 6:30 da tarde darán comezo os concertos cun cartel composto case na súa totalidade por artistas noieses. DJ Clo, a primeira sesión de DJ para amenizar un pouco a festa, que empecen a vir todo o mundo. E logo empezará o primeiro concerto Karmas, que teño aquí algunhas compañeiras en representación. Logo tocará Zorza Bella, que temos aquí outros representantes. Logo Rome, aquí outro representante. E logo temos un convidado especial que é de Muros, non é daqui, que é Elis Desia. E para finalizar a festa, temos a DJ Casanova, que tamén é daqui de Noia, ou se non puido estar, pero vai a estar moi chulo e, bueno, vámoslo pasar ben. Este festival ten por obxectivo a promoción de grupos locais emerxentes, o tempo que complementa a oferta de ocio estival. E nada, somos un grupo bastante emerxente, xuntámonos porque nos aburríamos un pouco, e, bueno, somos 500 artistas que a ver que sale no concerto. E nada, facemos rock e así, covers por agora, e esperamos que vos guste, non sei. Continuar co legado da música en Noia. Eu son Pablo Romeu Rome, empecé, bueno, son daqui, obviamente, estudiei no Virxe do Mar, empecé xa fa bastantes anos, agora estou traballando de produtor aquí en Galiza, en Madrid, un poquinho por toda España, pero a verdad que sempre que me chaman de Noia é o máis importante de todos, así que sempre que me chamen aquí viremos. Vilagarcía ten un novo aliado para axudar os turistas a vivir a mellor experiencia no seu paso pola vila. Chámase Roquiño, un chatbot que se nutre de información veraz e contrastada que irán achegando os propios empresarios, asociacións e entidades do sector turístico. É unha das ferramentas que o Concello pon en marcha no marco da súa plataforma intelixente de turismo e mobilidade. Este can é moi listo, é un can que nos vai axudar moito, que está adestrado e alimentado con información de as principais webs confiables de entidades como pode ser, por exemplo, a de propia Turismo de Galicia ou documentación tamén municipal. Pero hai que facer un chamamento ás empresas do sector, as empresas turísticas e relacionadas, hosteleiras, de viaxes, que a medida que nos vayan dando información máis puntual a través do Departamento de Turismo do Concello, eso se vai ir enriquecendo e podemos ter o Roquiño, vai a ser todavía un can moito máis útil e nos vai a dar a información todavía de cousas puntuais.
Esta ferramenta xa pode descargarse a través dun código QR ou na web de Visit Vila García. Aquí tamén se atoparán outros contidos de interese como reservar aloxamento, consellos sobre onde comer ou plans que requiran de adquirir unha entrada. Terá un apartado destacado a localización, estado e ocupación en tempo real de 9 dos 18 aparcadoiros disuasorios cos que conta a capital arousa. Actualmente recompila tamén información sobre os aparcadoiros privados e está previsto que nun futuro integre programas como Bye Bike. A iniciativa completarase coa colocación de pantallas nos principais accesos á cidade. Ademais, instalaránse pantallas táctiles en lugares estratégicos como a oficina de turismo ou a casa consistorial. Dende aí poderase acceder a esta web e descargar a aplicación pro móvil. Meaño pecha unha edición redonda da súa Festa do Viño. A cita celebrou as súas bodas de prata con cifras de récord. Segundo a organización, repartíronse máis de 4.000 botellas. Durante 3 xornadas, a praza do Concello converteuse no epicentro dos viños de Rías Baixas. Ali reuniuse unha vintena de adegas do municipio que ofreceron o seu produto a prezos populares. Polos stands pasaron ao longo das 3 xornadas de festa milleiros de persoas entre veciños e visitantes. Ademais de degustar o viño, o público tamén aproveitou para gozar das distintas propostas gastronómicas e da programación musical paralela. Nesta 25ª edición, o pregoiro foi o televisivo Carlos Sobera, nomeado durante a festa Cabaleiro de Mérito. O presentador destacou a calidade do viño artesán de Meaño e puxo en valor o traballo das familias viticultoras do concello. Na festa, como xa é habitual, reuníronse tamén distintas confrarías enogastronómicas. En total, máis de 30 chegadas de distintos puntos de Galicia, o resto de España, Portugal e mesmo Italia. Neste acto, o presidente da Deputación, Luis López, foi recoñecido tamén como embaixador de honra polo traballo de promoción enoturística que se fai dende o organismo provincial. Un evento moi especial, un evento de unha festa de viño baño que está crecendo ano tras ano, está crecendo dun xeito sostible, con criterio, en 3 zonas diferenciadas, unha zona de carpa onde participan 23 bodegas, unha zona de gastronomía debaixo dos árboles colindante e unha zona próxima para o tema da música que este ano é de primer nivel. Este año es especial porque cumplimos el 5º aniversario de la cofradía que se creó después de la pandemia, pero es el 25 aniversario de la fiesta del vino y hemos hecho una buena reunión, hemos invitado a 33 cofradías que vienen de Italia, Portugal y todos los rincones de España, o sea que estamos muy contentos, la verdad. Tuve a honra e o orgullo de que me tuveran un recoñecemento a formar parte da cofradía neste 25 aniversario, o cal pois estou moi agradecido. Non vou a deixar, lóxicamente, de ser un embaixador dos excelentes viños que hai nas Rías Baixas, en particular do que se produce aquí en Meaño, onde hai uns moi bons adegueiros. Esta mañá presentábase en Noia a 9ª edición do Trofeo Portus Apostoli. A cita organizada polo Noia Fútbol Sala en colaboración co Concello disputarase no pabillón Agustín Mourís os días 21 e 22 de agosto, coincidindo coas festas do San Bartolomeu. A cita, que se disputará en formato de semifinal e final, reunirá, ademais do equipo local, o Noia Portus Apostoli, o Palma Futsal, o Parrulo de Ferrol e a selección de Indonesia. Un cartel de auténtico luxo. O Agustín Mourís volverá a ser o centro do fútbol sala a nivel nacional e internacional, coa disputa da 9ª edición do Trofeo Portus Apostoli. A cita, presentada esta mañá no Concello, terá lugar os días 21 e 22 de agosto. Será en formato de semifinal e final. O cadro local, o Noia Portus Apostoli, medirase a selección de Indonesia, e o Palma Futsal xogará contra o Parrulo de Ferrol. Creo que va a estar a la altura de todo lo que los aficionados demandan y esperemos que sea una gran fiesta del fútbol sala e invitar desde aquí a todo el mundo para que se acerque a Noia. Indicar que la primera semifinal va a ser Noia-Indonesia, Noia Portus Apostoli selección de Indonesia, y la segunda semifinal va a ser o Parrulo Palma Futsal.
Después, el día siguiente, el sábado, pues se jugará el tercer y cuarto puesto y se decidirá el ganador del torneo, y espero que sirva a cada uno de los equipos para completar de la mejor manera posible su preparación, para que intenten buscar los mejores de los objetivos en los retos que le vienen con los inicios de las competiciones y con los inicios de los torneos internacionales. O trofeo, unha cita que foi gañando protagonismo co paso dos anos, conta co apoio do Concello e tamén da Federación Galega de Fútbol. Para Noia é un orgullo que a élite nacional do fútbol sala este unha vez máis presente. Isto de agradecer a todos os participantes, moi especialmente o noso agradecemento, o noso recoñecemento ao equipo Noia Fútbol Sala por traernos outra vez un evento deste tipo a Noia, un verán máis, e situarnos, como ben indico, pois no máis alto deste deporte. Ten a colaboración do Concello dentro das nosas posibilidades, que como todos sabemos son limitadas como sempre, pero o noso apoio absoluto ao evento e ao equipo, como vemos demostrando nas colaboracións que temos con eles. A los aficionados, pues también, igual que el alcalde hacía, pedirles que se den cita en este torneo tan prestigioso y con clubes que de alguna forma, clubes y selección que de alguna forma pues van a elevar, va a ser la antesala del inicio de liga, es muy importante para el fútbol sala gallego. Con esta presentación do Trofeo Portus Apostoli despedimos o informativo de hoxe. Voltamos mañá con máis actualidade nas novas do día. Sexan felices.